Pois sí, efectivamente, Coruña convértese dende hoxe na primeira cidade galega onde se paga xa esa taxa turística necesaria para algúns, aínda que outros non están demasiado de acordo con esta medida. A taxa turística está desembarcando en Galicia, pero que é? Pois trátase dun imposto para mitigar o impacto do turismo nas cidades. Os visitantes empregan infraestruturas como a suministración de auga ou a rede de sumidoiros, polo que a idea é recadar parte do diñeiro que gastan nos aloxamentos para cubrir este uso. Aínda así, a taxa turística non gusta a todo o mundo. Os detractores critican que pode desincentivar a chegada de visitantes ao encarecer o prezo do aloxamento. En todo caso, xa hai concellos galegos que iniciaron os trámites para poñer en marcha o novo imposto e outros que xa lle deron luz verde. Este verán, Santiago aprobaba a entrada en vigor da súa taxa turística. Está previsto que comece a recadarse esta mesma semana. E en Vigo tamén hai plans para incorporala, aínda que neste caso se estendería tamén aos cruceiristas que fan escala na cidade. Pero onde se cobrará a taxa turística dende xa é na Coruña. Dependendo da categoría do hotel ou apartamento turístico no que vaian durmir, os clientes dos aloxamentos van pagar a partir de hoxe entre 1 e 2,5 euros por noite. Como recibirán visitantes e hostaleiros esta nova medida? Pois os hostaleiros, de momento, Óscar, parece que non están moi de acordo, non? Claro, din que xa se está activando, por exemplo, unha certa picaresca, non? Persoas que en vez de hospedarse na Coruña o están facendo noutras localidades limítrofes onde non se paga esta taxa, non? Correcto, Rocío, xa falamos de algunha cancelación por culpa desta taxa turística. Estamos falando de que hoxe, aí xusto, ao principio do programa, nos diches unha exclusiva que vos ides xa facer esta reclamación, non? Ides reclamar esta taxa turística aquí na Coruña, Agustín. Sí, eso es, una vez publicamos, se publicó la semana pasada en el BOP la ordenanza, ¿no? Pudimos ver el texto íntegro, hemos estado analizándolo, se han estado analizando, ya habíamos intentado investigar por nuestra cuenta con un estudio independiente de la Universidad de Santiago, ver si realmente había lugar a esta tasa turística y con todas las conclusiones pues hemos decidido, dado pues que no hemos conseguido dialogar mucho, pues presentar un contencioso de tal manera que sea un juez quien decida verdaderamente si estamos en lo cierto o no. Se va a pedir también una medida cautelar, pero siempre cumpliendo desde el sector, ¿no? Nosotros hemos querido llegar hoy a día 29 con la deberes hecho, hemos hecho un equipo de trabajo en Hospeco y con ayuda del ayuntamiento, que en este caso nos ha estado ayudando a través de una técnico de una manera muy rápida, y hemos llegado a tiempo todo el sector para poder llevarlo a cabo. Este contencioso, tengo que decir que no solo lo presenta Hospeco como hoteleros, no, lo presenta gran parte del sector turístico de la ciudad, entre los que están pues, la asociación de hosteleros y están también pues, los consignatarias de buque, ¿no? Que son otros de los implicados que sin duda van a tener con esta implementación de la tasa. Unhas medidas que claro, que para vos xa tedes que explicarlle á xente pois un pouco como funciona esta taxa turística. Hai xente que se raja un pouco, non? Hai xente que está cancelando algunhas reservas e que vai por aquí pretiño de Coruña. Sí, bueno, al final existe el cliente, hemos hecho un trabajo muy potente con la gente llamando previamente para que cuando llegaran no se encontraran con la sorpresa aquí, ¿no? Entonces, pues bueno, hemos tenido bastantes enfados, los hemos ido sobrellevando y luego la preocupación de los grandes grupos, ¿no? Y sobre todo donde se está produciendo más problema es con el cliente corporativo, mal llamado turismo, turismo de trabajo, porque no vienen de turismo, vienen a generar economía en la ciudad, donde en esta ciudad es muy potente, dadas las empresas tan grandes que tenemos alrededor, ¿no? Y ahí sí que algunos compañeros con hoteles un poquito más, de una categoría un poquito inferior, están empezando a tener problemas pues porque las empresas deciden que, aunque son 2 euros, pues, por estancia y multiplicado por todas las estancias que tienen a lo largo del año en esos hoteles, pues, se están planteando, y ya de hecho dos de ellas se han planteado el hacerlo en hoteles de alrededor. Pois este é o sentir de Hospeco, aquí o presidente Agustín que nos falou tamén, pois esta a reclamación que teñen posta desde hoxe mesmo, que nos comenta aquí en exclusiva, e veremos como queda este asunto da taxa turística, compañeiros. Pois veremos en que queda esa reclamación. Xa ven que non lles gustou demasiado, os hosteleiros da Coruña esta nova taxa, que non é algo novo. Como vai a implantación noutras cidades de Galicia, de España, de Europa? Pois imos de ruta, Rocío, a ver exemplos noutras. Das cidades, porque polo xeral estas taxas adoitan estar máis presentes en destinos con gran afluencia turística e adoitan variar moito segundo onde esteamos. Por exemplo, en Barcelona está implantada dende hai anos e rolda entre os 45 céntimos e os 2,25 € por persoa e noite. É dicir, se nos aloxamos nun hostal pagaremos menos, uns 45 céntimos, pero nun hotel de 4 ou 5 estrelas a taxa pode chegar aos 2,25 € por noite e persoa. Tamén atopamos que rolda o euro en Palma de Mallorca ou San Sebastián, e Benidorm ou Granada súmanse tamén a estes destinos que teñen unha taxa para manter os servizos turísticos. Agora ben, se cruzamos a outras cidades europeas, en París, por exemplo, pode ir dos 99 céntimos a superar os 4 euros por persoa e noite. En Roma, esta taxa está entre os 3 e os 7 euros, e no norte de Europa, por exemplo, en países como Ámsterdam ou Berlín, pode ir dos 2 aos 5 euros tamén por persoa e noite e adoita estar xa incluída na factura final. Ilustrámolo cun exemplo. Se pasas unha semana nun hotel de 4 estrelas, de acordo? En Barcelona pagarás ao redor de 15 euros de taxa turística, mentres en Roma un hotel similar pode superar os 40 euros. Así que se imos viaxar, é importante contar con esta tarifa para non levar sorpresas. Son cartos pensados para manter monumentos, mellorar o transporte público, limpar rúas ou promover a cidade. En Santiago, se nada cambia, pois está xudicializada pendente dun recurso, a súa posta en marcha está prevista para este mércores, para pasado mañá.